Sì, tutti identificati. Bueno, continuamos, reanudamos a comisión, continuamos co orden do día. Damos a benvida a seguinte comparecente, que é doña Fe Álvarez Sánchez. Ela é enxeñeira agrícola, dixíame que tamén que era especialista en temas ambientais, e ben acompañada por don Julián Rodríguez, que é arquitecto, o cual complementarán, por así decirlo, esta comparecencia. Damoslle a benvida e damoslle a palabra para que o acostume o que vimos facendo. Normalmente son en torno a 20 minutos o tempo que usted necesite para desarrollar a súa comparecencia, a súa exposición. Logo vai haber un turno de preguntas e aclaracións que lle van a facer. En este caso non pode estar o representante de AGE, porque tuvo unha emergencia, digamos, de tipo familiar e tuvo que salir, e además encomendoume que lles pedira disculpas, e vai a ter un turno de preguntas e aclaracións que lle van a facer os representantes dos tres grupos parlamentarios presentes, e despois vai ter vostede un turno de en torno a 15 minutos ou 10, 15, o que estime oportuno para contestar a esas aclaracións. Ten vostede o turno de palabra. Moitas gracias, señor presidente. Moi boas tardes a todos. Antes de nada, queremos darlles as gracias porque nos dan a oportunidade de comparecer aquí diante de vostedes para contarlles un pouco o que é a opinión de técnicos que traballamos no día a día o pé do medio rural. Temos un estudio na montaña de Lugo, estamos bastante vinculados ao medio rural. Entonces peleamos todos os días co que é a aplicación práctica da lei do suelo. O que pretendemos que as nosas aportacións é intentar que, na medida do posible, este articulado que ten o borrador da lei do suelo poda chegar a mellorarse, que sirva para dar resposta a moitos temas que entendemos que non se abordan ao mellor en toda a amplitude que deberían no medio rural, que é no que somos máis especialistas. Acompáñame Julián, que entre os dous vamos a intentar darlles a resposta máis cumplida posible das cuestións que poidan ter a ben formularnos. Vamos a iniciar un pouco o estudo deste borrador nos aspectos que, como digo, teñen máis que ver co medio rural. Estamos no artigo 10, que é o réxime da propiedade, que, máis ou menos ven a decir que calquer propietario que un planeamento urbanístico lle cambie a calificación de solo, pois non tería dereito a exixir indemnización. Eu voulles a poñer un exemplo gráfico de como esta situación pode derivar en algún caso, algunha casuística que sexa difícil para o propietario. Imagínense un señor que é dono dunha finca de aptitude forestal e por un plan urbanístico, esa finca pasa a ser calificada como terreno de protección de augas. Obviamente, é un beneficio social para todos nós, porque que é mellor para a nosa saúde que ter unhas concas hidrográficas con unhas características sanitarias moi boas. Pero, claro, ese señor resulta que por esa protección o mellor non pode seguir cos seus turnos de corta que tiña establecidos nesa finca. Non é só que non poda o mellor continuar con ese aproveitamento, senón que el vai a seguir estando obligado ao mantemento das características desa finca, tal como recolle o mesmo artigo 155C desta lei. Claro, que ocorre? Esta persona vaise a generar un coste e cero ingresos. Realmente vai a entender que en beneficio social el a título personal debe abordar todos esos costes e falta de ingresos? Seguramente non, e os problemas que veñen a ocurrir cando hai unha circunstancia deste tipo sobradamente os conocemos todos despois, o que ocorre, venganzas e problemas e cousas así que non nos conveñen en absoluto. Outro artigo que vamos a tratar a continuación é o artigo 20, o do solo de núcleo rural. Eu creo que sería verdadeiramente importante que se fixera un esforzo legislativo para definir os tipos de núcleo. Definir que se entende por tipoloxía tradicional. Ademais, tamén desaparece o núcleo rural complexo, que era moi específico da xeografía galega, que sabemos todos que conviven edificacións de tipos moi diferentes.
eu creo que a Administración se estableceran uns parámetros claros, pois todo cidadán, os técnicos, todos saberíamos a que aternos cando abordamos algún proxecto, sea do tipo que sexa, porque ao final todos sabemos que as indefinicións o que acaban sendo, por definición, un problema para calquera que queira abordar unha actividade, sea do tipo que sea, e isto tradúcese en incremento de costes de calquera actividade que se vai a levar a cabo. E ao final tamén todos coñecemos as famosas circulares internas que acaban abordando ao mellor cuestións que só chegan a coñecerse cuadros técnicos da Administración. E claro, que ocorre cos técnicos exteriores, ao mellor non os conocemos, e o promotor de calquera actividade pois ten que acabar pagando tasas para que se lle diga que non. Eu creo que, bueno, que sería moi bon que nos esforzáramos ao máximo para evitar estas clasificacións ambiguas e pouco definidas, que ademais van a dar seguro problemas nas redaccións dos planeamentos urbanísticos se non se clarifica con nivel de detalle que sería necesario. A continuación, o artigo 21 fala do réxime, e aí no punto 2 interésame destacar o tema que fai referencia ás parcelacións e incluso ás rehabilitacións. Eu quería facerlles ver que dentro dos solos de núcleo rural, sobre todo no núcleo rural común, pois conviven moitos tipos de parcelas, desde as que están edificadas a outras que teñen aptitudes agrícolas, gandeiras, incluso mesmo forestales, e que quizá ao mellor nunca van a ser edificadas. Estas fincas, ao mellor, é necesario parcelalas pois por unha cuestión de división dunha herencia, por unha cuestión de corregir un simple erro catastral, que sabemos que hai erros catastrales a miles en moita máis proporción da que debería. Non creo que sea só casuística da provincia de Lugo, o mellor sí, pero bueno. O caso é que eu creo que unha persona que teña que abordar a corrección dunha situación deste tipo, que non é coherente exixirlle que teña que acometer o mesmo nivel de exixencias que se lle farían se fora a facer unha edificación nesa finca. Incluso creo que as simples rehabilitacións pois non deberían verse ao mellor obligadas a que se lles aplique o réximen de ter que conectarse a todos os servicios eléctricos, de telefonía, etcétera, porque ao mellor xa son autónomas a nivel de servicios e o único que pretenden é facer unha simple rehabilitación sin máis. Desde logo creo que as parcelacións deberían estar, sin ningunha duda, excluídas deste réximen, as rehabilitacións tamén, máis cando xa no punto 4 deste artigo abordamos con claridade o tema das construcións. O artigo 22 trata dos usos do solo e fala do título habilitante municipal de naturaleza urbanística. Eu creo que inclúe unha figura nova que non a coñecíamos, e que, non se define moi ben que é o que significa esta figura, pero creo que a día de hoxe este título refírese á licencia urbanística e comunicacións previas que todos conocemos. Despois, vamos a ver, a redacción deste párrafo, deste punto 4 do artigo 22, entra en certa contraposición co artigo 35, porque este determina que en solo rústico as edificacións tradicionais poderían ser ampliadas incluso hasta casos justificados e chegando hasta un 50%. Eu creo que se pode tratar dunha discriminación para as edificacións en suelos de núcleo rural que só lles permitan ampliar hasta un 10%. Eu creo que, aínda que se requerira autorización autonómica, pois que se lles debería permitir máis marxen ás edificacións deste tipo, vamos. O artigo 23 fala das actuacións incompatibles. E aquí este artigo establece determinadas actuacións que van a ser incompatibles ou prohibidas en calquera tipo de núcleo rural. Eu xa quería destacar o apartado D, que fala de aperturas de pistas, rúas ou camiños que non estean previstos no planeamento, así como a ampliación dos existentes. Eu quería facerlles notar que seguro que todos son coñecedores de núcleos rurais que hai unha rede viaria que non garante para nada o acceso dunha ambulancia ou dun camión de bombeiros ás vivendas. E os alcaldes están levando a cabo moitas intervencións propias dos ayuntamentos ampliando estes camiños e incluso autorizando aos veciños a que leven a cabo intervencións de ampliación. Ademais, hai moitos povos que todos sabemos que teñen planeamentos aprobados, ao mellor que foron aprobados nos anos 80,
e para nada contemplaban a rede viaria que se foi desarrollando posteriormente. Isto permitiu que moitos pueblos puderan crecer gracias á posibilidade de abrir camiños que non estaban previstos nos planeamentos iniciales. Ademais, sabendo que os planeamentos son figuras que non se renovan con moita frecuencia, pois eu creo que poñer esta limitación vai a ser, sin duda, unha grave limitación ás posibilidades de desarrollo dos núcleos rurales. Hai outra limitación, outra actitude incompatible no apartado E, que son as novas instalacións destinadas á produción gandeira. Eu creo, dame a impresión pola lectura da lei que quizá o interés fora intentar evitar as molestias que pode ocasionar a convivencia entre o ganado e a xente nos núcleos rurales. O que pasa é que, claro, prohibindo as instalacións gandeiras novas non se resolve realmente esta cuestión, se era por aí por onde quería enfocalo a lei, e pode dar lugar a situacións verdadeiramente diferenciadoras. E voulles a poñer un exemplo moi gráfico tamén, que a veces é como mellor se reflexan as cousas. Imagínense vostedes dous rapaces nas mesmas condicións que, bueno, pola situación que estamos ahora mismo, deciden que van a apostar por intentar buscarse a vida sacando adiante unhas explotacións agrogandeiras no medio rural. Pois os dous no mesmo pueblo, que as fincas ao lado, un encóntrase que a explotación que pretende facer consideranlle que é unha ampliación por razois que, bueno, non quedan nada claras, que razois obxectivas nos poden levar a determinar eso, pero, bueno, determínaselle que a súa explotación vai a ser considerada ampliación, pois este mozo pode colocar a nave na súa parcela de núcleo rural como mellor lle conveña, sin respetar recuamentos alindeiros, sin respetar parcela mínima, amparado pola disposición transitoria sexta, vai a poder facer todo isto. Ahora imaginemos o outro veciño. Este, pois por razois tampouco nada obxectivas nin verificables, con o mellor criterio dun técnico municipal, considera que a súa explotación non é unha ampliación, é unha explotación nova. Entonces, oblígaselle a que se ten que ir a 500 metros do pobo para buscar onde implantar a súa explotación. E xa non digamos se o pobre ten a mala suerte de que aterriza de cheo no monte veciñal en Mancomún, porque se trazamos unha línea poligonal na distancia dos 500 metros ao redor do pobo, pode aterrizar de pleno no monte veciñal en Mancomún. Quinda que para os veciños non o sea, ese é outro cantar. Se o é para a administración, está perdido, porque aí xa non pode facer ningún tipo de edificación. Claro, que ocorre? Que se pode encontrar co establo do outro veciño pegado, como digo eu, á ventana da cociña, e, sin embargo, co establo del telo que levar a 500 metros do pobo. Entonces, eu penso que non se debería de limitar nin deixar esta indefinición que podía dar lugar a que un promotor teña toda a sorte do mundo ou que os proxectos queden un pouco encomendados ao factor suerte ou ao criterio subxectivo mellor de algún técnico e o que se pode facer nun concello que non se pode facer xustamente no de ao lado. Despois, outro punto que chama a atención tamén aquí é que os novos tendidos aéreos de telefonía e electricidade quedarían prohibidos. Claro, si isto se adiciona ao requerimento das parcelacións, unha finca calquera que queira facer unha parcelación e teña que acometer un tendido eléctrico enterrado ou un tendido de telefonía enterrado, pois vamos a estarnos encontrando en casos de que o simple cumplimento desta normativa vai a exceder ao mellor en moito o que é o valor do predio parcelado. Outra das cuestións que tamén me interesa abordar é o reparcelamento, as accións de parcelamento ou segregación do parcelario orixinal que determinen a desfiguración da tipoloxía de núcleo. Claro, eu entendo que hai outra ambigüedade, outra indefinición que limita outra vez os dereitos dos propietarios, por exemplo, a permutar fincas ou a facer unidades parcelarias máis rendibles, adxudicarlle unha parcela a un heredeiro, que non definimos en ningún punto cal é a tipoloxía da parcela. Todos sabemos que a realidade da zona rural galega
vai desde a casa rica, que ten ao mellor ao rededor unha finca de 4 hectáreas, hasta a casa menos rica, que ao redor ten un horto de 300 metros. Entre estas dúas fincas, ao mellor un pouco extremas, pois hai todo un rango de formas e tamaños que fain que a tipoloxía sea moi variada. Entonces, non hai, entendo eu, unha base obxectiva sobre a que se podía determinar se unha parcelación vai a desfigurar o núcleo ou non, porque non está definido nin o núcleo nin a tipoloxía de parcela que nos permite obxectivamente determinar que sería unha desfiguración ou que non. Temos despois o artigo 29 que nos fala das facultades e deberes dos propietarios do solo rústico, e o punto 1 fala dos dereitos que terán os propietarios de terreos clasificados como solo rústico, e o apartado A fala de que terán dereito a facer accións sobre o solo ou subsolo sempre que non impliquen movimentos de terra. Eu quería remarcarlles que esta redacción creo que limita as tarefas que se acometen moi a menudo para poñer en valor fincas que están abandonadas. Eu creo que facer pequenos movimentos de terra para nivelar fincas, para desfacer un cómaro, un ribazo, ou quitar unhas pedras, ao mellor eran accións que fai anos eran moi difíciles porque non había nin maquinaria nin medios. Hoxe son hasta accións moi pouco costosas que calquer ganadero as pode levar a cabo sin ningún tipo de problema. E permítenlles aos gandeiros algo moi importante, que é incrementar a base territorial. Como tamén resulta imprescindible os movimentos de terra que permitan abrirlles entradas a estas fincas. Todos sabemos que as fincas tiñan entradas fai moitos anos que permitían o acceso dos carros, 2 metros ou menos incluso. Agora a maquinaria pesada necesita accesos de outra maneira. Eu creo que estas cuestións deberían estar perfectamente permitidas porque creo que temos que atender á falta de base territorial dos gandeiros galegos, sobre todo naquelas zonas onde hai maior abandono de fincas. E creo que se debería de fomentar en todo momento que se intentaran recuperar parcelas que están abandonadas e que teñen boa aptitude agrogandeira. Eu creo que este artigo debería expresamente permitir os desbroces, os movementos de terras para nivelacións de fincas, de actitude productiva e para facer entradas de maquinaria. Creo que estas cuestións serían polo menos unha cuestión de mínimos para facilitar a posta en valor de moitas fincas. Hai un apartado 2 deste artículo que chama un pouco a atención porque dice que os propietarios de solo rústico deberán, nos supostos previstos, solicitar o título municipal habilitante de natureza urbanística e, no seu caso, a autorización autonómica para o exercicio dos usos permitidos ou autorizables. Claro, a mí paréceme que se esta redacción se mira en sentido literal, entendo que sería un pouco a burocratización das prácticas productivas tradicionais, é dicir, que se trata de que un gandeiro que ven exercendo a actividade de botar millo nunha parcela vai ter que pedir o título habilitante municipal para facer esta explotación de millo. Non é un pouquiño excesivo, non? Pero poderse dar un pouco este caso. Eu creo que un pouco este tipo de decisións levan aparelladas moitos trámites, moitos papeleos e moitas tasas que ao final non favorecen en nada o despegue económico de Galicia e que quizá en algún punto poderán chocar ca filosofía da lei de emprendedores que creo que tende a simplificar en toda a medida posible os trámites. Bueno, o artigo 31 fálanos do solo rústico de especial protección e eu entendo que o solo de alto valor productivo agrícola e gandeiro creo que debería entrar dentro de algunha categoría de especial protección porque estamos nun contexto mundial de demanda alimentaria crecente e creo que Galicia debe de ser capaz de cuidar o noso solo, cuidar aquel recurso que non é renovable, polo menos en un tempo equivalente á vida dunha persona. Non se pode considerar que o solo sea un recurso renovable e creo que debemos de intentar asegurar a nosa capacidade alimentaria como país. O sea que creo que protexer o solo fértil debe de ser unha das razóns de ser desta lei. A continuación hai un apartado B e F que falan do solo rústico de protección de costas e do solo rústico de protección de espacios naturais. A mí chámame moito a atención
que o solo rústico de protección de costas, así como o solo rústico de protección de augas, diga que estará constituído polos terreos situados fora dos núcleos rurais e do solo urbano. Pero esta mesma tratamento non se lle dé ao solo de protección de espacios naturais. Por que? Pregúntome eu. É un pouco a protección de espacios naturais, é un pouco unha finalidade análoga á protección de costas ou á protección de augas. Así que, si a un ou si, os outros eu propoño que tamén, e que non teñan que os concellos ir a agarrarse ao punto 5 deste artigo para botar man de poder excluir os solos de núcleos rurais urbanos a través dunha tramitación seguramente que complexa, larga e farragosa. O artigo 32 fálanos dos usos en solo rústico, das actividades e usos non constructivos. Fálanos que aí sí permite accións sobre o solo e subsolo que implican movimentos de terra. Ademais, movimentos de terras que non teñen nada que ver co estado natural do suelo. Que sí que van a ser necesarios en moitas ocasións, como non, pero resulta difícil de entender que o artigo 29 nos impida nivelar unha finca ou abrir unha carrilleira que é básico para poñela en produción, este artigo permita movimentos de terra de gran envergadura que non teñen nada que ver co estado natural do solo. Eu creo que deberíamos de unha lei do suelo de Galicia que debería intentar que o sector primario, o noso sector agrogandeiro, fora potente, porque isto é, sin duda, o motor das cidades. Creo que debería marcar o obxectivo de ir máis aló de protexer as actividades industriales e protexer tamén as actividades agrogandeiras. Nas actividades e usos constructivos, que hai un listado que non o vou a ler, vamos a destacar un pouquiño as cousas que me chaman a atención no artigo 32.2. E despois pasamos ao artigo 33, que establece o réximen de usos para eses usos relacionados no artigo 32. É un pouco curioso que todos os usos son susceptibles de ser autorizados con licencia municipal, salvo uns determinados. Hai os determinados, dicen a letra H e K, que son as construcións destinadas a usos residenciais vinculados a explotacións e as actividades de primeira transformación que requieren autorización autonómica. E logo hai outros usos, os previstos nas letras E e G, que son, en concreto, as construcións ou rehabilitacións destinadas a turismo e construcións como poden ser un pequeno cementerio ou unha actividade agraria, unha escola agraria, incluso unha pirotecnia, que estos requiren da aprobación dun plan especial de infraestructuras e dotacións. Claro, un pouco da lectura desto parece que se extrae que pode ser máis fácil abrir unha mina ou montar incluso unha petroquímica nun espacio natural protegido que facer unha explotación agrogandeira, facer unha vivenda vinculada a unha explotación agrogandeira, porque a petroquímica vai a necesitar o informe favorable do órgano con competencia sectorial e a vivenda vinculada á explotación vai a necesitar, a parte do informe sectorial, autorización autonómica, o sea que un grado máis de dificultade para unha actividade que parece máis do día a día. Tamén me resulta un pouco extraño que non se mencionen para nada as concentracións parcelarias dentro dos usos permitidos. É unha cuestión que eu creo que debería de ser importante porque é unha das cuestións que permitiu evolucionar moito en moitas zonas do medio rural gallego. Eu creo que merece unha reflexión á parte as cuestións de aprobación do plan de infraestructuras que lle requeren, por exemplo, a unha instalación de turismo. O artigo 68 establece que estes plans teñen a finalidade de protexer ámbitos singulares, por exemplo. Parece difícil, desde logo, encaixar nestas finalidades que prevé o artigo 68 o que sería unha casa de turismo rural ou mesmo unha pirotecnia. E o artigo 71 establece que o obxecto destes plans é o establecemento, a ordenación das infraestructuras relativas ao sistema de comunicación e transportes. Bueno, eu creo que nin o artigo 68 nin o 71 parecen moi congruentes co que pode ser unha instalación de turismo rural ou unha pirotecnia. Desde logo, non resultaría nada extraño que quen queira facer unha casa de turismo rural se lle pida que acredite que hai, que xustifique que vai a dispoñer das dotacións necesarias, pero dai a exixirle un plan de dotacións e infraestructuras, pois parece un pouco excesivo.
E logo tamén me chama a atención o apartado J, que este apartado, tal e como se deduce da súa lectura, permite que se poidan legalizar todo tipo de edificacións en primeira liña de costa. O mellor só hai que ter a picaresca de ter unha casa na liña de costa e dicir, non, é que no baixo da miña casa teño unha escola de surf para uso privado. Sería unha actividade que encaixaría de cheo dentro do apartado J. Eu creo que este apartado debería contemplar claramente que estas actividades deberán de manter o seu carácter público e colectivo para evitar que se colen pola porta de atrás chiringuitos e demais familia. E logo, os usos, no punto 4 hai uns usos prohibidos. E fala de usos incompatibles ca protección de cada categoría de solo. Chama a atención que fale de aqueles que implican un risco de deterioro dos valores protegidos, en especial o industrial, o terciario, o comercial e o residencial. E é moi chamativo que se considere a necesidade de prohibir usos que poidan ser incompatibles con estes que digo e que non se faga ningunha mención a prohibir usos que poidan acabar co valor agropecuario dun suelo. Despois, o artigo 34 volve a falar da limitación de apertura de camiños e movementos de terra, que di que non estará permitida a apertura de camiños ou pistas en suelo rústico que non estén recollidos no planeamento ou nos instrumentos de ordenación. Claro, o artigo 55 logo di que os plans xerais non poderán conter determinación respecto ao solo rústico, sendo aplicable directamente o contido nesta lei. Isto, visto así, quere dicir que os concellos poden non contemplar novos camiños en suelo rústico e deste xeito, unha vez máis, estáse poñendo o acento en limitar que terras aptas para a actividade agrogandeiro podan ter os accesos que necesitan. Despois, o artigo 36 establece o procedimento para o outorgamento de autorización autonómica en suelo rústico. Vamos a ver, este procedimento implica, sabemos todos, que en moitos concellos nada máis que un promotor entra con un proxecto do que sexa, lle van a liquidar un 1% sobre o presuposto de execución material. Logo tense que facer cargo das publicacións, logo abonar o outro 1% que lle vai a liquidar a Xunta. Despois de asumir todos estes gastos, pois podes encontrar con que a resposta da autorización autonómica sea que non, sea negativa. Eu creo que deberían de permitirlle a calquera promotor que solicite directamente a autorización autonómica como paso previo. Si a autorización autonómica é favorable, podría ir ao Concello e iniciar a tramitación do proxecto. Ademais, temos outro hándicap que é o apartado E, que recolle o sentido do silencio administrativo como negativo. Despois de que o promotor asuma todos os gastos que lles acabo de especificar, pode chegar a que un proxecto que era perfectamente autorizable quede denegado por silencio administrativo. Eu creo que o silencio administrativo neste paso de existir debería de ser positivo, nunca negativo. Despois, desde que o promotor asumiu todos uns costes bastante elevados en moitos casos, nunca o silencio debería ter a consideración de negativo. O artigo 37 é o que fala das condicións xerais de edificación no solo rústico. E aquí, claro, hai moitas indefinicións. Fala, por exemplo, indefinicións do tipo o volume máximo da edificación será similar aos das edificacións existentes no solo rústico do contorno. Isto dá por sentado que en todo o medio rural hai unha homoxeneidade que para nada existe. Todos sabemos que o suelo rústico dista moito, ou sea, as edificacións en núcleo rural distan moito de ser homoxéneas e que se pode, ao mellor, facer nun municipio non sería posible facelo noutro. Outra indefinición do tipo, as características tipolóxicas de edificación deberán ser congruentes cas tipoloxías do entorno. Eu creo que para falar dunha tipoloxía congruente deberíamos de facer primeiro os estudios que permitan definila en cada caso. Estaría moi ben esforzarse neste sentido. Eu poñolles un exemplo moi gráfico. Imagínense vostedes que eu son unha cidadana alemana que chego aos Ancares e decido que quero facer unha palloza. Todos nos entendemos
as pallozas a tipoloxía congruente debe de ser a cuberta de palla. Pero, claro, eu poñome a mirar polo entorno e vexo chapa, palla, digo, bueno, pero se vin 5 pallozas, 3 teñen chapa e 2 teñen palla, entón creo que podo entender que a tipoloxía congruente perfectamente pode ser a chapa. Claro, o técnico municipal pregúntolle e dirame, home, pois é que podes hasta ter razón, que claro que sí. Que fago? Tramito o proxecto, presento a Xunta, no momento que chega a Xunta, o técnico da Xunta vai me dicir, pero oiga, usted onde vai con esta burrada? Pero que, mire, congruente significa coherente, non creo que haya feito ningunha incoherencia, co cual eu creo que sí que un esforzo con este tema sería moi positivo para clarificarnos as situacións a todos os técnicos e a todos os promotores. Bueno, o artigo 38 fala das condicións adicionais que deben cumplir as edificacións destinadas a usos residenciais vinculadas ás explotacións agrícolas. Eu creo que tamén debería de intentar corrixirse tamén aí outra indefinición que definir exactamente que quere dicir que unha vivenda, unha edificación vai estar íntimamente ligada a unha explotación agrícola para evitar que calquera promotor se vexa sometido ao criterio subxectivo de un técnico e non teña un algo lóxico e obxectivo sobre o que botar a man. E xa, bueno, para non estenderme máis, que me parece que xa ou pasada de tempo, vou facer unhas pequenas a modo de conclusións que eu creo que demanda un medio rural dunha lei do suelo de Galicia. Eu creo que basicamente definir dunha forma máis clara que son os núcleos rurais, definir os conceptos ambiguos que sempre prexudican ao promotor e que se reconozca mediante estudos detallados dos que calquera promotor, calquera técnico poda botar man. Eu creo que dentro dos núcleos rurais débense de ampliar usos permitidos, especialmente no que se refiere a ampliación de edificacións tradicionais, especialmente non limitar as aperturas de pistas e camiños. Creo que naide fai un camiño por gusto. Cando se fai un camiño é porque realmente é necesario e non vexo tampouco a razón de limitar que os propietarios de predios agrícolas poidan facerlles un acceso como é debido, que evitaría incluso moitos conflictos judiciales en moitos casos. Creo que se debe ser máis flexible que as novas instalacións gandeiras e, por suposto, que se debe ser moitísimo máis flexible que as parcelacións. Creo que se debe favorecer as agrupacións das fincas, sin ningunha dúda. Eu creo que se debe definir as condicións de edificación para establecer unhas pautas mínimas que todo o mundo sepa a que aterse, non deixalas abertas a interpretacións subxectivas. Penso que os suelos de protección de espacios naturais deben de ter as mesmas consideracións cos seus análogos de protección de costas e augas. E despois, dentro do solo rústico, creo que como mínimo deberíamos ter en conta que a lei do suelo ten que facilitar que se poñan en valor fincas abandonadas. Todos sabemos que as negociacións da PAC que están a rematar vanse cerrando, favorecendo a aqueles ganadeiros que teñen máis base territorial. Entonces, non lles dificultemos aos nosos ganadeiros galegos que van a ter que competir nun mercado europeo sin cuotas, que teñen máis dificultades para acceder á base territorial. E as parcelacións en suelo rústico deben de ser facilitadas e mesmo deben de ser facilitadas as concentracións parcelarias e outras modalidades de reagrupación parcelaria con fins productivos, porque eu creo que desto depende a viabilidade de moitas explotacións. Eu creo que o suelo rural galego ten moitos máis valores que as súas posibilidades como suelo industrial e que temos que ser capaces de protexelos e cuidalos. En general, diría que todos os procedementos de obtención de permisos deben de enfocarse cara á facilidade e á reducción do gasto de toda aquela persoa que intente facer algo, e que calquera cidadán desde un principio teña claro mediante criterios obxectivos e verificables que é o que vai poder facer e que é o que non vai a poder facer. Moitísimas gracias pola atención e a súa disposición. Moitas gracias a vostede, doña Fe, pola súa exposición. Moitas gracias. Ten agora o turno de palabra por parte do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, doña Tereixa Paz. Ten vostede o turno de palabra. Grazas, señor presidente. Boas tardes, señoras e señores. Quixera agradecer especialmente a intervención de dona Fe Álvarez Sánchez e tamén agradecer a comparecencia das persoas que acompañan nesta comisión para darnos o seu punto de vista en relación coas necesidades que ten Galiza
cunha nova lei do solo a que necesidades debe responder. E agradecemoslle particularmente desde este grupo que nos dé a perspectiva vista desde o punto de vista do desenvolvemento rural no sentido amplo e de protección dun sector económico fundamental para o noso país como é o sector agropecuario, e tamén lle agradecemos desde logo o modo didáctico en que fixo a súa exposición e que nos teña deixado este documento que, sin dúbida, vai ser moi útil para o noso traballo. Acababa vostede prácticamente a súa intervención falando da necesidade de poñer en valor e preservar a nosa superficie agraria pola enorme necesidade que teñen moitas explotacións para ser competitivas de incrementar a súa base territorial. E, efectivamente, esa é unha das preocupacións que tamén tiñamos nós a respecto deste borrador que presenta o Goberno, porque nos cremos que unha lei do solo non debe responder únicamente a unha digamos, vocación de ordenar urbanísticamente o solo e, ademais, desde unha perspectiva claramente urbana, sino que deberá ser un instrumento que permita organizar o noso territorio dunha forma coherente en función das súas potencialidades e dos usos máis acaídos. Nese sentido, e como prefiro que teña vostede máis tempo e nós o temos moito máis limitado, quería facerlle unha pregunta: se non cree vostede que o feito de que o solo rústico se trate case como unha cuestión residual, ou se lle dé ese carácter de residual nesta lei e que deixe de ter unha especial protección, non pode favorecer aínda máis ese proceso de perda de superficie agraria, mesmo pois que haxa unha confusión ao pasar a suelo rústico común, tanto o agrario como o forestal, que sigamos con ese proceso de forestación de terras agrarias que creemos que en nada beneficia unha das cuestións que vostede tamén poñía de manifesto, que é preservar a capacidade de producir alimentos que ten unha parte moi importante do noso territorio. Falou vostede moito de que no solo rústico e nos núcleos rurais se entorpece dunha forma manifesta neste borrador o establecemento de novas actividades vinculadas tanto directamente coa agricultura ou coa gandeiría, pero tamén digamos, as actividades de transformación, non? Porque igual non considera que incluso no suelo de núcleo rural se debería autorizar expresamente que sí que poida haber actividades de primeira transformación de almacenamento e envasado de produtos, non? Porque digamos que todos temos dito en moitas ocasións que esa é unha das debilidades que ten o noso sistema agrario, non? A falta de transformación. Redúcese de 4.000 a 2.000 a parcela mínima para poder construir no suelo rústico, e gustaríanos saber a súa opinión acerca de se non considera que isto pode, en certa maneira, provocar un encarecemento do suelo rústico para uso agrario, o sea, un encarecemento do suelo no rural e, polo tanto, digamos, ir en contra dos intereses agrícolas e gandeiros. E tamén falou vostede moito de que os núcleos tradicionais non todos son homoxéneos, e efectivamente non é así. Perdón, os núcleos rurais tradicionais non todos son homoxéneos. Aquí estuvo fai uns días unha persona en representación do Colexio de Enxeñeiros Agrónomos, e el facía unha proposta que me gustaría someter á súa consideración, que se fixera unha diferenciación na lei entre os núcleos
rurais en concellos urbanos, por entendernos, e os núcleos rurais que aínda preservan, digamos, actividades vinculadas ca agricultura, non? Porque, bueno, o señor Sánchez Bugallo fala moito dos núcleos rurais que hai en Santiago e que, sin embargo, ningún deles prácticamente se mantén ningún tipo de actividade agraria. Eu mesma vivo nun núcleo rural en Barbadás, ao lado de Ourense, e creo que, bueno, temos ali unhas navizas para autoconsumo, pero prácticamente ninguén vive xa da actividade agraria e se considera que iso podería ser útil facer algún tipo de distinción deste tipo. E xa finalmente, co obxectivo de preservar o suelo rústico e fundamentalmente nos seus usos agropecuario e forestal frente a outros, vostede falou moito tamén de que había outras actividades que eran moito máis incoherentes con ese territorio e que podían ter moitas máis facilidades para a súa instalación nese ámbito, se non cree que se debería establecer na lei algún tipo de xerarquización do tipo de usos e de tal forma que prevalecese precisamente o interés ou o uso agrario, forestal do suelo por encima de calquer outro. Non lle fago máis preguntas porque os outros grupos tamén llas farán. Queremos que teña tempo para poder contestarnos. Moitas gracias novamente pola súa comparecencia e polas interesantes achegas que nos fixo. Muchas gracias, doña Teresa. Ten agora o turno de palabra por o Grupo Parlamentar dos Socialistas de Galicia, o señor Sánchez Bugallo. Ten vostede a palabra. Muchas gracias, presidente. Tamén me uno ao agradecimento á intervención de doña Fe Álvarez Sánchez e tamén polo documento que nos aporta, que, sen lugar a dúbidas, teremos moi en conta a hora de facer propostas e sacar conclusións nesta comisión. Depois decirle que en boa medida as preguntas que lle fai doña Teresa tamén as suscribimos, polo menos nós, polo tanto vou obviar o repetir as mesmas preguntas, pero hai algunha reflexión que non podo evitar o trasladarle para conocer tamén a súa opinión, se é posible. Hai 12 anos, cando se fixo a lei actualmente en vigor do solo, foi en aquel momento o que estaba negociado en concreto cos concellos, eu mesmo participei na negociación, era unha lei do solo. E había outra lei da que non sabíamos nada que se chamaba do Medio Rural de Galicia. Sorprendentemente, unha vez que máis ou menos teñamos acordada a lei do solo, cando se remite ao Parlamento, en lugar de 40 páxinas tiña 200, en lugar de 55 artigos tiña 235, e a lei do Medio Rural da que nunca se falara aparecía no medio. Entón era unha lei do solo e do medio rural. En esta lei do solo, que en realidad non é unha lei nova, o borrador que aquí se nos presenta, que é unha modificación da lei do ano 2002, a verdade é que o medio rural pasa a unha posición residual, como di a propia lei. E o certo é que a súa e a quinta intervención que temos centrada no mundo rural. Penso que a quinta, tres de diferentes asociacións agrarias, a cuarta que tamén foi moi interesante dos inxeneiros agrícolas, e esta quinta, e a verdade que o que teño máis dudas de se non sería mellor volver ao principio e facer unha lei de urbanismo por un lado e unha lei de protección do medio rural polo outro, porque ao final o tema que máis nos complica a vida a todos e que é máis complexo de resolver é o tema do medio rural, e cada vez eu chego á conclusión de que require probablemente unha lei específica diferente da outra e con uns obxectivos distintos. Entón, a primeira pregunta que lle fago é se vostede cree que é mellor manter todo no mesmo texto ou sería preferible segregar, que na lei do solo simplemente marcar os conceptos básicos e logo que se desenvolveran a través dunha lei do medio rural. Primeira pregunta. Segunda pregunta. De alguma maneira entronca co que di doña Teresa. En Galicia temos unha enorme contradición. Temos o índice maior de población rural de Europa, salvando Rumanía, que penso que debe ser o segundo, e temos o 79% do chan rústico sin aproveitamento. Solamente se aproveita o 21%. É unha contradición bastante notable. Sobre todo cando temos 30 e tantos mil núcleos de población no rural, que é unha cuestión extraordinaria. Por lo tanto, aí hai algo que está fallando.
En esta lei desaparece o suelo rústico de protección agraria e gandeira. Vostede cree que iso é positivo? Ou, polo contrario, a creación dese suelo rústico aproveitable no que pode haber canteiras, no que pode haber casas de turismo rural, no que pode haber... Ao final, o único que fai é xenerar artificiosamente un incremento de coste ou de expectativas dese chan e, por lo tanto, vai a dificultar aínda máis que as explotacións agrícolas e gandeiras consigan a base territorial que necesitan. Porque un dos grandes problemas de competencia que teñen as nosas explotacións é que non teñen base territorial. Seguramente en Lugo a base territorial será máis amplia, pero eu aquí na provincia da Coruña conozo moitas explotacións con 250 cabezas de vacuno e 12 hectáreas ou 12 hectáreas e media. É inviable esa explotación porque ao final tense que alimentar con piensos e está sometida ao precio dos piensos. Esa explotación probablemente necesitaría a lo menos 60, 70 ou 80 hectáreas de chan para poder garantir un porcentaxe significativo de alimentación do seu gando. E necesitamos que os propietarios desas explotacións, os que as poñan en marcha, poidan acceder a ese chan en unhas condicións, en un precio razonable, que non é posible se hai unha expectativa de aproveitamento, por exemplo, residencial. E en ese sentido vou a outra pregunta. Na lei do solo actual, en vigor, un dos seus obxectivos é que a población se concentrara nos núcleos e evitar a dispersión de casiña por aquí, casiña por alá, no 99% dos casos, que nada teñen que ver coa explotación agraria, pero que aparte de destrozar a paisaxe, teñen unha característica que fan moi viable a continuidade territorial para que poida haber explotacións de base territorial e aumentan a expectativa de valor dese chan. E en ese sentido vostede cree que o volver á parcela mínima de 2.000 metros é positivo ou, polo contrario, aumentará esa presión? Teóricamente estas vivendas teñense que dedicar a unha explotación agraria. Poderia facer outra pregunta. Vostede cree que é viable unha explotación agraria de 2.000 metros cuadrados ou que é unha coladera e que o único que serve para que alguén presente aí un plano e logo eso se dedica a outra cousa? Por último, quixera facerlle tamén dúas preguntas máis e xa remato. Un dos problemas que teñen os concellos é facer un plan xeral. O feito mesmo de que en Galicia só haya 72 concellos con plan xeral adaptado á nova lei explica as dificultades que teñen os concellos. E moitos dos nosos comparecentes, por lo menos a mí, me están facendo ver que é unha estupidez, que é un dispendio e que é un disparate facer un plan xeral coas características dos actuales. Que sería moito máis razonable para hacer un plan xeral básico ou xenérico, que aquí se prevexa que nos concellos de menos de 5.000 habitantes os poida facer a Xunta, pero que se pode habilitar a que os fagan os propios concellos e que despois o que queira desenvolverse máis, pois que faga un plan máis complexo. Pero hai moitos concellos que para que necesitan un plan tan detallado, gastando tanto tempo e tantos cartos, enfrentándose con todos os veciños para logo dar, como por exemplo no ano pasado deron a mitad dos concellos de Galicia, ninguna sola licencia para unha vivenda nova. Non é unha desproporción eso e non habría que simplificarlo. E segundo, e xa a última pregunta é segregación, reparcelación. Hombre, reparcelación concebida como ordenación e para facilitar a xestión é razonable e eu creo que todos o suscribimos. Pero desgraciadamente vimos que moitas zonas de concentración parcelaria necesitarían volver a ser concentradas outra vez porque se foi dividindo e fraccionando a propiedade e ao final son completamente inviables. Vostede non cree que ao mellor é preferible facilitar a reparcelación vinculada xustamente a racionalizar e a rentabilizar, pero non tanto a segregación que lógicamente parece ir nunha dirección diferente. É dicir, en outras comunidades autónomas ten unha figura como en Cataluña que é a de Lereu e hai un que hereda a terra, que isto non forma parte da nosa tradición. A nosa tradición é que unha parcela de 30 metros cuadrados se divide entre 5. Pero iso ao final fai inviable e, por tanto, que debe apostar a lei? Por unir e racionalizar ou facilitar a división e a dispersión? Por a miña parte máis nada e agradezolle a súa intervención e as súas aportacións.
Moitas gracias, señor Bugallo. Ten agora o turno de palabra por parte do Grupo Parlamentar Popular, o don Román Rodríguez. Moitas gracias, señor presidente. Señora Álvarez Sánchez, parabéns por a súa exposición e gracias por darnos un texto. Creo que nos vai axudar moito o traballo, non? Fixo unha exposición, creo que interesante, de gran interés, moi próxima ao territorio, moi próxima á realidade concreta da que vou a falar, pouco retórica e realmente ilustrativa. A veces temos un defecto, moitas que estamos a mellor nestes postos que estamos hoxe, ou que estamos nas academias, nas universidades, ou que estamos noutros ámbitos, e a veces vemos o mundo rural cunhas perspectivas diferentes ao que é a realidade. Vostede nos plantexa que o mundo rural tal como é, e en ocasións temos, eu non, son dunha aldea de Darín, pero temos unha visión do mundo rural a veces idílica. O mundo rural cheira, o mundo rural ten que haber tratores, ten que haber vacas, ten que haber malos olores e ten que abrirse camiños, pistas, hai que facer casas, algunhas bonitas, outras feas, xente que a mellor ten poucos recursos e non pode pintar a súa fachada, etcétera, etcétera. Creo que, en ocasións, eu creo que foi un defecto histórico da legislación urbanística dentro do ano 2, cando se pon en marcha a Louga, pois intentar trasladar un tratamento puramente urbanístico a un espacio que por a súa función, por súas características non o é. E se vemos como foi evolucionando a legislación nos últimos anos, con modificacións na lei do solo, promovidas por todos os gobernos que houve na Xunta de Galicia, por todos os partidos, vemos que todos intentamos, entre comillas, suavizar a impronta urbanística no que é a xestión do espacio rural, que ten unhas características moi diferentes, non? E vostede aquí falou sin ningún tipo de complexo de cuestións que a mellor outros ponentes se horrorizarían escoitando, non? E creo que iso é moi positivo, porque nos permite ver que hai moi diferentes intereses, necesidades da sociedade, da xente que vive no rural, sobre o espacio no que vive. E certamente, xa o dixo o señor Bugallo, nesta comisión son 32 persoas e unha porcentaxe moi grande ten que ver co mundo rural. No mundo urbano, na xestión urbanística, pois están as cuestións, digamos, máis clarificadas. As clasificacións do solo, as entidades de xestión, todos os protocolos administrativos, e, sin embargo, o mundo rural é certo que temos aí moitas máis restriccións, porque o que é positivo para conservar a función ou o valor víamos co anterior ponente do espacio rural como un espacio dun valor ecolóxico, paisaxístico, etc., a veces choca con outras funcións. É dicir, algo tan sencillo como tirar un valado ou allanar unha parcela, pois iso ten que estar regulado por unha legislación urbanística, sí ou non. É dicir, que son cuestións que vostede plantexou, pois en xeral, pois unha menor limitación, é dicir, que a legislación urbanística, según a súa perspectiva, debe limitar, debe ser menos restrictiva respecto ao que se pode facer ou non facer sobre o medio, sobre o espacio rural. O vimos nos núcleos rurales, onde vostede di que se poden parcelar, que se poden aperturar pistas, etc. Dar máis facilidades para que a xente que vive no rural realmente viva nese rural. Eu que decía, hai cuestións que a veces dalle dificultad, non? Vostede di que si se debe parcelar ou si se debe posibilitar que se parcelen zonas incluso de concentración parcelaria. Outros ponentes dicían que non. É un pouco buscar ese punto neutro ou ese punto de encontro no cual poidamos, que é difícil, no cual poidamos todos ter un bo marco, non? Eu simplemente quixera facer unha pregunta. Vostede, creo que da montaña do Cense, e se un ve a cartografía do planeamento urbanístico, da planificación dos planes xerais, vemos que unha gran cantidad dos concellos rurales de Galicia, a imensa maioría, se xestionan urbanísticamente a través de normas subsidiarias ou de plans absolutamente desfasados ou que non teñen ningún tipo de plan. Obviamente é moi difícil facer unha planificación cun mínimo de racionalidade se non existe esa ferramenta. Por eso, un dos valores que entendemos ten este borrador, que é un borrador de lei, é a figura do plan básico, que é un plan que, obviamente, está pensado para concellos de menos de 5.000 habitantes, basicamente para concellos rurales, e que está pensado
para que certos concellos onde non existe presión urbanística, onde a súa función na estrutura territorial de Galicia pois é unha función de produción agropecuaria, ou incluso xa é unha función onde existe pois un despobramento, quasi unha función, non vou dicir residual porque non é o término axeitado, pero é unha función que está, de algún xeito, fora dos grandes eixos económicos do que pode ser a Galicia de hoxe, non? Do sistema urbano dende o núcleo máis pequeno ao núcleo máis grande. E quería preguntarlle que opina desa figura e que entende vostede que debería conter, que determinacións debería conter ese plan básico. Porque iso nos posibilitaría aos concellos rurales ter unha ferramenta urbanística que dese unha certa coherencia á estrutura territorial e evitase algúns problemas, non? Vostede sabe que, por exemplo, concellos sin planeamento no ámbito rural, pois queren facer unha vivenda, teñen que sacar un permiso, e para iso hai un procedimento, afortunadamente, non? Que é a delimitación dun núcleo rural, que vai acompañado coa petición de licencia. Pero iso ten unhas consecuencias indirectas, porque ten unhas consecuencias fiscales. É dicir, obviamente, el xeito inmediato, se só un rústico que fiscalmente pagaba un IBI de rústica, quasi testimonial, pasa a pagar un IBI de urbana. E se o concello non anda fino, non mete unha bonificación, que o pode facer, obviamente, pero se non o mete, lle pode meter, pode ter un daño colateral, para entendernos, aos veciños do entorno brutal. E xenera esos problemas. Por eso é tan importante que haya esa, digamos, un instrumento básico que permita, de algún xeito, convivir na sociedade actual, pois as actividades económicas puras do mundo rural, é dicir, a gandería, que ten necesidades diferentes as de fai 40, 50, 60 anos, non hai nada máis que ver os tratores que hai hoxe en día ou a maquinaria, non? E iso obriga pois a unha reestructuración da rede viaria, dos núcleos, dos camiños, etc. E claro, ao final sempre estamos nun dilema que hai que buscar o punto neutro. É dicir, que queremos que sexa o noso rural? Pois un gran xardín urbano ou unha fábrica de produtos ou de materias primas agrarias e forestales, non? E creo que nese sentido esta lei, que irámoslo ou non, traslada ao espacio rural rústico, como dicíamos, sin entrar na nomenclatura urbanística, e ao solo do núcleo rural, é dicir, aos asentamentos rurales, aos máis de 30.000 asentamentos rurales, pois traslada as pautas de xestión urbanística rural, pois entendemos que buscar ese equilibrio pois é o que é importante, por eso creo que a súa intervención foi moi axeitada e, sobre todo, pois que aporta, sin ningún tipo de complexo, e pon os puntos sobre as is en aspectos que son moi importantes e que, sobre todo, para as persoas que viven e queren traballar no medio rural, sin dúbida, pois será moito máis práctico. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, don Román. Ten agora un turno de palabra para todas estas aclaracións. Doña Fe, pode incluso intervir don Julián si quere en algún punto sin problema ningún. A nos o que nos interesa é as aportacións. Sí, polo menos no tema de planeamentos que se falou que Julián, lógicamente, é un tema que domina con moita máis profundidade que eu. Bueno, intentarei empezar entonces polas cuestións que formulou doña Tereixa Paz. Poñer en valor superficie agraria útil, eu creo que é fundamental. Hoxe a necesidade das explotacións é clara, creo que é indiscutible, e creo que calquera ganadeiro co que se fale ten problemas de superficie. Algúns van a adquirir superficie a Cuenca, outros a donde poden. Temos, como ben dixo a señora Tereixa e o señor Bugallo, un montón de superficie abandonada e é triste que teñan que marchar os nosos ganadeiro buscar superficie á provincia de León. O sea que creo completamente que unha lei, sea do suelo, sea urbanística, debe intentar ordenar e favorecer as potencialidades do noso suelo, que cheguemos a que, bueno, non vamos a poder acabar co abandono seguro, que hai parcelas que ao mellor non son nin siquiera aproveitables, pero intentar que o que sea aproveitable poñelo en valor. O que plantexaba de que deixar o solo rústico como residual que pode favorecer o proceso de perda agraria, eu creo que suelos de alto valor sí que se deberían de protexer. Non me parece nin siquiera razonable
que haxa unhos señores que teñen unhas fincas hortícolas, por exemplo, que están sacando unha produción da que viven, e que veña un veciño e decida alegremente que vai a meter eucaliptos na finca que ten no medio, e se lles cargue completamente a produción hortícola, pois por cuestións de sombras, por cuestións de consumo de auga, de consumo de suelos. Penso que a nosa necesidade de producir alimentos nestes momentos é indiscutible e creo que temos que protexer o noso suelo e asegurarnos a nosa capacidade de alimentar a nosa población. Que se debería autorizar actividades de primeira transformación nos núcleos. Eu creo que sí, basicamente cando temos un núcleo rural histórico tradicional e cando temos un núcleo rural común, que a veces dentro do núcleo rural común, pois como dixemos antes, conviven edificacións de moitos tipos, todos conocemos núcleos rurais comuns, onde hai pequenas queixerías, onde hai, diferentes actividades agroalimentarias que non generan ningún tipo de problemas nos núcleos onde están asentadas. A parcela de 4.000 a 2.000, eu penso que sería quizá moi conveniente vinculala a usos. Ahora ben, unha explotación, vamos a ver, se hai un señor que pode ampliar unha explotación e instalala nunha parcela na que non lle piden nin parcela mínima, nin recuamento a lindeiros, nin lle piden ningún tipo de cumplimento de ningunha normativa, é dicir, que un señor ten un establo, ten unha parcela de 500 metros e quere ampliar e vai a poder. Claro, que o outro que ao mellor ten que facer unha nova explotación e non dispón da posibilidade de ampliar, se lle exija unha parcela de 4.000 metros, pois a veces é difícil encontrar unha parcela de 4.000 metros dentro dos núcleos apta para facer un establo. O mellor, desde este punto de vista, é facilitar que calquera persona que queira implantar un establo poida facelo, porque, eu conozco moitos casos, clientes incluso do noso estudio, que están a facer novas explotacións en parcelas que non acadan os 4.000 metros. Créanme que na zona, a veces, nas zonas máis da montaña, a veces é difícil encontrar parcelas de 4.000 metros que teñan boas comunicacións por carretera, etc. Entón, de alguma maneira, creo que flexibiliza a posibilidade de que certas persoas podían poñer a súa explotación. O que me plantexaba de que se diferencien entre núcleos rurais en concellos urbanos e núcleos rurais que preserven actividades agrícolas. Eu penso que, como dixen na exposición, toda diferenciación que vaya orientada a concretar mellor que é cada cousa, a definir os tipos de núcleos, a definir os tipos de edificacións, vai a favorecernos sempre os técnicos e vai a favorecer a todas aquelas persoas que pretendan iniciar calquer tipo de actividade. Desde este punto de vista, toda concreción é razonablemente boa e sempre vai a ser favorable aos promotores. O que é mala por sistema é a indefinición, que é movernos nese campo é o que nos perxudica a técnicos e a promotores. E creo que a última cuestión que me planteaba era de preservar usos agroforestales e se debería establecer algún tipo de xerarquización de usos do solo. Eu penso que había, incluso esta lei falaba dun catálogo da lei de paisaxe, que había uns determinados catálogos que creo que non están ben desarrollados, non sei, solamente me sona que este desarrollado o do DEZA, quizá ao mellor se deberían desarrollar mellor esos conxuntos paisaxísticos e atendendo a esa figura, quizá así se podría intentar que as zonas que respondan a unha determinada paisaxe tradicional se xerarquice conforme a esas prioridades. Podía ser o mellor unha cuestión a intentar ver. Non sei se ao mellor de planeamento o meu compañeiro Julián lle quere... Eu creo que non preguntaba nada de planeamento, entonces...
Pois entonces pasamos xa, se lles parece sin máis, cas preguntas do señor Sánchez Bugallo, que moitas delas xa están contestadas por suscripción ás da señora Tereixa. Bueno, plantexaba a idea dunha lei de urbanismo por un lado e dunha lei de medio rural por outro. Eu, desde logo, teño que dicir claramente que nesta lei vexo que hai moito articulado referente ao tema urbanístico e moi pouco referido ao medio rural. Quizá a solución pudera ser articular por un lado unha lei urbanística e por outro lado unha lei de medio rural, pero o que sin duda creo é que, polo menos, se ao final vai adiante como unha cuestión conxunta, o articulado referido ao medio rural debería de quedar moito máis explicitado, moito máis definido, por lo que estuvemos comentando de indefinicións múltiples en numerosas redaccións que deberían de quedar moito máis aclaradas para que todo tipo de accións non quede sometida ao criterio obxectivo de técnicos municipales que incluso non teñen, se cuadra tampouco, os medios ao seu alcance para poder determinar sobre o que se lles requiere. Outra das cuestións que plantexaba é o curioso de que o maior índice de poboación rural é que haxa unha gran superficie sin aproveitamento, que se desaparece a protección agraria e gandeira, isto podría ser positivo. Eu creo que a protección agraria e gandeira debería de significar que os suelos que teñen esas actitudes se lles favorezca en todo momento a posibilidade de ser explotados como tal. Se o que facemos é poñer trabas, bueno, ao mellor xa non trabas directamente, pero a veces as trabas son sencillamente, non é dicir, é que, bueno, simplemente cobro unha tasa ou fago uns trámites burocráticos que se alárganse, e ao final o que quita é as ganas de intentar poñer en valor moitas destas fincas. O outro día veu un señor ali a nosa oficina e díxome, quero facer unha entrada a unha finca cruzando un río. Era no Concello de Cervantes. A resposta foi directamente, mira, vaite para a casa, non me veñas con esa historia porque te van a volver loco. Ese señor, pois, obviamente tiña unha finca que se podía aproveitar e se podía poñer en valor, pero claro, ten que facer un pequeno ponte por encima dun río para pasar a ela. E eu, honestamente, creo que se vai a meter nuns gastos que non lle vai a compensar o que vai a ter da finca. É un exemplo, mellor, moi bestia, entre comillas, pero que determina o que está pasando día a día. Xente que ten ganas de facer cousas e se encontra con trabas múltiples. A competencia de usos, plantexaba, si dificultaría a base territorial das explotacións que poidan acceder a un precio razonable. Hombre, obviamente, se hai unha demanda de usos, pois claro que se pode perxudicar os usos agrogandeiros, pero por outra parte, ojalá houbera unha gran demanda de usos do suelo en moitas zonas onde o que prime é o abandono. Bueno, ao final, claro, lexislar si cuadra un pouco, contentar diversos posicionamentos e aí que habrá que intentar buscar o término medio. A lei actual de evitar a dispersión de viviendas e o do plan xeral casi llevou a pasar a palabra ao meu compañeiro Julián, que seguramente lle pode afondar moito máis no tema con moita máis visión técnica máis profunda. Bien, a ver, en cuanto al tema de... Creo que la pregunta era si era necesario que los planes generales de todos los pequeños municipios, en vez de un plan base, o creo que además contesto a las dos, más o menos. Veamos. El plan base, más o menos, vendría a equivaler lo que eran las normas subsidiarias provinciales. Viene a ser, para el suelo urbano está muy bien, pero para el suelo rural, o sea, los núcleos rurales y el suelo rústico no define nada. Define unos principios tan genéricos que no tienen nada que ver para lo que realmente los que nos dedicamos a esta profesión podemos llegar a utilizar. Quedan tantas indefiniciones que ni siquiera los técnicos municipales pueden llegar a utilizarlo como una herramienta urbanística.
Yo creo que está bien que haya unos criterios base, pero que no haría falta ni siquiera de hacer un planeamiento base. La propia ley lo debería ya incluir, lo que decía Fe. Si la propia ley definiera claramente lo que es un núcleo rural, los usos del suelo más claramente, lo que solicitaban, de que un suelo fuera protección rústica, o sea, protección agropecuaria, protección forestal, no sería necesario un plan base. Cada concello podría tener un plan bastante más acotado, sería bastante más fácil hacer los planes generales, no deberíamos tener tanta tramitación de consultas sectoriales y seguramente sería algo bastante más operativo para los que nos dedicamos a esto y para los que tienen que utilizarlo, que realmente son los propios usuarios. Si alguien tuviera claro cómo puede hacer una casa, una explotación agropecuaria, si puede plantar o no puede plantar, no sería necesario, si ya con la propia ley ya lo pudiera sacar, no sería necesario quizá, pues eso, de hacer tanta concreción. Y un plan general vendría a ser un documento mucho más pequeño que no un documento pues de no sé cuántos tomos como los tenemos ahora. No sé si más o menos queda respuesta. Responden los dos. Y, bueno, creo que queda unha cuestión do señor Bugallo. Creo que queda a cuestión pendiente do señor Bugallo de reparcelación, segregación. Unha das cuestións que me plantexou creo que foi o de non segregar zonas de concentración parcelaria. Vamos a ver, creo que en algún aspecto se me pudo mellor interpretar algo diferente. Hai unha cuestión que ocorre moito en moitos municipios, que é que ao mellor poñemos por caso un colle a cartografía catastral é como se fora unha especie de queixo gruyer que hai furados e hai como unha especie de discontinuo onde hai un montón de parcelas pero que non están asociadas a ningunha cartografía catastral. Para intentar solucionar esos problemas, pois cada un ten que parcelar o seu cacho para determinar ante catastro cal é a cartografía da súa parcela. Eu, desde logo, as concentracións parcelarias non sería partidaria nunca de que se volveran a parcelar. A concentración parcelaria ten unha clara visión productiva de facilitar que zonas de clara vocación agrícola fagan explotacións viables e non iría por aí de permitir parcelar zonas de concentración. Si que iría claramente por agrupar. Moita xente está intentando facer permutas, encontrase con innumerables trabas, aproveitando o que dice o señor Rodríguez do IBI, pois neste caso non é o IBI, pero é o imposto por permutas que ao final acaba botando para atrás a moita xente de intentar facer parcelas moito máis productivas e moito máis rendibles. Bueno, contestándolle xa ao señor Román Rodríguez, creo que a cuestión que nos plantexaba de que era o plan básico xa quedou contestada pola intervención do meu compañeiro Julián. Bueno, nin que dicir ten moitísima razón co tema do IBI que ocorre cando se delimita un núcleo, porque sí, é outro dos impostos pois que, como acabamos de dicir, co tema das permutas e demais pode generar realmente un problema económico a moita xente. Bueno, sí que estou completamente de acordo con vostede que debemos de definir que queremos que sea o medio rural. Eu creo que o medio rural obviamente non é un xardín urbano, é un sitio onde teñen que convivir usos e onde ten que darnos de comer, basicamente. Moitísimas gracias a todos polas súas preguntas e esperamos que lles sido de utilidade. Moitas gracias a vostede, doña Fe e don Julián, porque poden estar seguros de que as súas aportacións non van a caer en sacos rotos, senón que os ponentes dos distintos grupos parlamentarios van a facer o seu dictamen e van a ter en conta as súas propostas que de verdade, xa llo dixeron, pero seguro que foron de moita utilidade, pegadas á realidade, pero que as leyes tamén as hai que facer pegadas á realidade, que os problemas que hai que resolver. Moitas gracias de verdade por a súa aportación. Rematado o orde do día, levantamos esta sesión.